Os niveles damos como a sesión ordinaria o sería 25 de xaneiro do segundo pleno da Casa do Concello. Na primeira parte, o primeiro quinto día é a aprobación das actas das sesións anteriores, acta ordinaria número 12/18 do 23 de novembro, extraordinaria ausente do 13/18 do 17 de diciembre. Señor Ucha, si te mencionar los puntos de pasajes. Que llevo a decir que non estamos de acordo con Casares, Rosado. Señora Vejera, ¿se voy a decir? Sí, señora, decir. Bien, procedemos entonces a la votación. ¿Votos a favor de la aprobación de las actas de las sesiones anteriores? ¿Votos en contra? Segundo punto, proposta de alcaldía ao pleno para adherirse a iniciativa europea do Pacto dos Alcaldes para o Clima e a Enerxía. A Comisión Europea puso en marcha no ano 2008 o Pacto dos Alcaldes, unha aplicación da política enerxética da Unión Europea para reducir as emisións de CO2 a través das medidas de eficiencia enerxética e con promoción das enerxías renovables. Posteriormente, no 15 de outubro de 2015, a Comisión Europea lanzou o Pacto dos Alcaldes para o Clima e a Enerxía, fusionando as iniciativas anteriores co obxecto de mellorar a eficiencia energética no ámbito urbano, conseguindo así unha reducción das emisións do CO2 no ámbito territorial local e aumentar a resiliencia frente ao cambio climático. O Pacto dos Alcaldes para o Clima e a Enerxía consiste nun compromiso por parte dos concellos que signaron este pacto que van a signar de facer propios os obxectos da Unión Europea para o ano 2030 e reducir as emisións de CO2 no seu término polo menos nun 40% a través de medidas de eficiencia enerxética ou do maior uso das fontes de enerxía renovables. Desde a Xunta de Galicia, a Comunidade Autónoma, consciente da importancia deste pacto dos alcaldes, decidirse a sumar a esta iniciativa europea, invitando a todos os concellos para que participen en ellos, para que haxa polo menos no ano 2020 o objeto de que haxa un mínimo de 100 concellos adheridos, que estén sobre todo todos os que son maiores de 20.000 habitantes. O liderato político no frente para definir desta forma un proceso ambicioso a largo plazo con unha interacción mitigada de coordinación de mitigación e adaptación e movilización de todas as áreas municipales implicadas. Por todo isto, o Concello quere sumarse ao Pacto dos Alcaldes para o Clima e a Enerxía e apoiar esta iniciativa necesaria para conseguir así a sustentabilidade energética e a adaptación ao cambio climático deste noso Concello. Neste sentido, o noso Concello vai a comprometer con esta asignatura deste pacto, en primer lugar, a reducir as emisións de CO2 do territorio ao menos un 40% hasta 2030, mediante un aumento de eficiencia enerxética e un maior uso de fontes de enerxía renovables. Traballar asimismo na promoción das medidas para a adaptación ao cambio climático mediante a creación duns plans de acción en favor da enerxía sustentable e o aumento da resiliencia frente ao cambio climático. Elaborar un inventario de emisións de referencia e unha evaluación de risco e vulnerabilidade dentro do cambio climático como base para a plan de acción para o clima e a enerxía sustentable, no que se resuman as accións claves que planean levar a cabo. Presentar o plan de acción para o clima e a enerxía sustentable no prazo de 2 anos a partir da asignatura oficial do Pacto dos Alcaldes para a supervisión e verificación do proceso. Desenvolvido o plan de acción, elaborar un informe bianual para a avaliación, control e verificación dos obxectivos, informando dos fitos acabados en cumplimiento do plano. Compartir a nova visión, resultados, experiencia e conocimiento con outras autoridades locales e regionais da Unión Europea, adoptar as estructuras de Concello incluindo a asignación de suficientes recursos humanos para desenvolver as accións necesarias, mobilizar a sociedade civil no noso ámbito para que participe no desenvolvemento do plan de acción, comunicar os presentes acordos da Dirección Xeral de Calidade Ambiental ao Cambio Climático da Consellería de Medio Ambiente e Ordenación do Territorio, para así facer posibles as tarefas de apoio e coordinación. Por lo tanto, a vista de todos estes puntos que son os consecuentes para realizar, esta alcaldía trae ao pleno que se adopten os dos acuerdos. Uns que supón a adhesión do Concello de Santa Comba ao Pacto dos Alcaldes para o Clima
e a enerxía promovida pola Unión Europea, e o segundo acordo sería facultar a alcaldesa de Santa Comba para presentar ao Concello da asignatura deste plan, neste pacto de alcaldes, en calquera outra actuación que requira a súa execución. Señor Echa, temos un momento. Non quero participar, entonces. Moitas gracias. Señora Mejeras, con o seu tempo, algo que dicir? Pois, por dicir, que non quero. Entendemos, señor Luis. Por ahora, bueno, debo decir, todo que sea sensibilizar a sociedade, sempre adherirnos, para aumentar a sensibilidade de cara ao futuro cambio climático, sempre a Santa Comba, que Santa Comba se beneficie de irán implicado con fondos europeos para poder apostar pola enerxía renovable, ou plantas, ou outras medidas que podan solventar e axudar a economía local social da base sólida da Comba. Benvido sea. Estou completamente de acordo ca sensibilización e, por miña parte, un pouco máis de organización. Non sei se o señor Rocha quere preguntar o seu turno de palabra, 5 minutos. Sí, non hai nada que decir se non falo eu. Sorprendes. Non, eu sorprendi. Desde logo... Usted ten algo que decir neste Sí, turno de non palabra? estou dicindo. Se fai o favor non me interrompa, creo que se lle deixei o primeiro turno de palabra e agora por encima cando teño algo que decir, despois de oíros a todos ustedes. Non quero oír. Mira, seamos serios. Facendo o que vos dé a gana. Aforrámonos a vergonza que estamos pasando aquí, non creo. Va, aforrámonos esa vergonza. Señora Mejeras, procedemos a votación. Votos a favor da proposta que se fai o pleno para a adhesión á iniciativa europea do Pacto dos Alcaldes para o clima e enerxía. Votos a favor. Vou a aclarar o sentido do voto antes de votar. Vou aclarar o sentido do voto para que conste Tuvo seu turno de palabra. Votos pero en vou contra. aclarar o sentido do Votos en voto. contra. señor secretario. Acabar a votación. Votos en contra. Abstencións. Moitas gracias. Parece que agora vou aclarar, señora secretaria, dixo que podía aclarar o sentido do voto. Le dá usted tiempo para aclarar ese tema. Eso que dio antes puede ser. Se non lle participamos, se non votamos, facemos como... No, usted tuvo 2 turnos de palabras. Si considera que así no estaba mal por pelo, non participar me parece moi ben, pero damos un segundo tempo para que ora poda. Bueno, pois vou aclarar o sentido do voto. Moi ben. Usted cree que pode traer unha propuesta e o outro, a outra persona decir que é para placas solares e non sabe nin de que vai? Pois foi o que dixo aquí. Se non sabe o que vai, usted o único que dixo é pedir unha votación para unha proposta poquito. Cree que iso é serio? Realmente alguén cree que se pode votar así algo? Cree que este é un tema para un pleno? En todo o pleno só vimos a falar disto. É que se non traen isto, se non vimos máis que aprobar as actas, entonces, calquera excusa lles vale, aunque pase por Valladolid, como Pisuero. Son patéticos e vergonzosos. Non hai nada de que falar nos plenos nunca. E trae unha iniciativa europea. Como lle vamos a votar a favor se nin siquiera sabe de que vai? Tuvo que ler hasta o título do que quería que votáramos. Non lle podíamos votar a favor así que usted. E ademais, digo máis, que fale de un concello como este, que fale de protección do medio ambiente, cando estamos vertendo directamente, sin depurar as aguas ao río, unha canalización escondida, como temos e máis de 80 puntos de vertido, e falan de protección do medio ambiente. Están tomando idea de concello a xente. De todos os motivos de población, escasamente non temos Santa Comba saneada. Non veo unha multa de 5.000 euros por verter directamente xa na Braña.
todo o que é o polígono industrial está indo directamente a Braña Rica. Outro día estaban ali desatascando a conexión directa a Braña Rica, non a depuradora. E ven falar agora de protección do medio ambiente. Non creo que é porque non traballo un pouco. E levan muitísimos anos falando de digitalización. Eu estuve aquí de concejal de 16 anos nesto. E na última subvención que aprobaron para a digitalización, creo que estaba de ser un de vos, se dixen que non se iba a facer nada. Seguimos con papeles e seguimos gastando dinheiro ás puertas. Gastando dinheiro ás puertas. Sí, sí. Temos o turno xa, pode continuar se quere falando, porque estamos no terceiro punto, xa que sería de decretos. Entonces, traemos os decretos que traemos ahora ao pleno. Antes de dar calidad a dar cuenta de decretos, tenemos la parte de mociones, como presentar ninguna moción anterior a la parte de decretos, y imagino que no traiga ninguna moción sobre ello. Por lo tanto, damos contra ahora los decretos de alcaldía 2450/2018 del 19 de novembro ata o 6.694 do 31 de decembro de 2018. Do 1/2019 de 2 de xaneiro ata o 53/2019 de 2 de xaneiro, ambos inclusive. Asimismo, tamén se dá conta das actas da Xunta de Goberno local, el 24/2018 do 17 de novembro, da número 26/2018 do 17 de decembro, e da 1/2019 do 14 de xaneiro. Ahora sí, señores, xa temos un momento para dar conta dos decretos. Podría comentar algo. ¿Quiere usted a palabra entonces? Y ya, señor Lucha, ¿va usted a comentar entonces? Sí. Vale, muy bien. É asunto seu, que encomendo. Sí, por supuesto. Aquí un portavoz que lo sepa. No, no, aquí el único que tenga a palabra é o portavoz. No sé que delegue outra persona ou que lle dé permiso a outra persona a falar. Os únicos que ten dereito a falar no é o portavoz, pero sí. É a Sorroz. E despois, os outros teñen que pedir a ti. Vamos a ver, non me vai a cambiar este nombre. Pero sí me digo vos. Non creo que pase. Bien, así non. Se me dá todo falando. A ver, tamén se convertiu en intérprete da lei. Sí, muy bien. Vamos a ver, pues vamos por decretos, ¿no? Bueno, esto é moita literatura sonda, podemos a pedir que podería ir enviando decretos para non ter que ler 1000 páginas en 2 días ou 2 días e medio, porque eso é bastante difícil, ¿sabes? Pero bueno, ainda así, voy a comentar uns cuantos decretos. Mire, o 1450 do 19/11 aproba vostedes unha factura, unha relación de facturas que ven a ser os residuos urbanos. Págase o mes de outubro pagouse 21.535 a excavaciones obras tercera por a recollida e a Sogama 22.310 por o tratamento do residuo. Xa lle comentei tamén o pleno pasado, isto é tipo informativo para que non esté o corrente destos gastos que temos. Xa lle comentei no mes pasado que temos aí unha campaña do Verde, un dinheiro que se está pagando mensualmente, pero as facturas non se reducen. Entendese que se reciclamos, Sogama cobraría menos, aquí cobran por toneladas. Por lo tanto, pedía que rezante, a ver se somos capaces de amortizar cando menos ese gasto. Decía yo que a volvo de repetir, por eso le gusta. No 1468 do 2011 tamén hai unha relación de facturas en donde se compra un 4x4 por 10.500 euros e unha maquinaria agrícola, un cabezal, put, que disco tal, 14.822 euros.
Bueno, aquí non sei se hai unha confusión, no 1493, do 26 do 11, pois temos a contratación do Dr. Carvalho, e logo di aquí que indicaría estación de servicio, pero a súa praza é de logopeda, según o decreto 1493. Quero pensar que iso é un error. Si a doutora Dario non será logopeda. Ben, no 1505 do 27 do 11 temos unha relación de facturas en onde vostede levanta o reparo, a factura é de 39.606 euros. E os volve outra vez con o mesmo presente, que vostede non acaba de solventar, e vai acabar a legislatura se solventa. Ten vostede a empresa da depuradora de Lisandre cobrando 12.790 euros ao mes. Tamén ten un combustible, outra vez, temos aquí unha factura de combustible do mes de outubro de 9.061 euros en total. As facturas son varias facturas, pero tamén me moleste as humanas que no mes de outubro gastamos 9.061 euros en combustible. Aquí hai, pois, no Fontaine 1.800, no Pabellón 901, vehículos 5.000, 5.001, Protección Civil 758 e outros vehículos 597. Ben, claro, estos tamén lo reparan porque supostamente teria usted que un contrato, pasa con outras cousas tamén, pero bueno, estañe reparando, é dicir, estañe dicindo que estas facturas non se deben pagar así, están mal contratadas en servicio, e vostede levanta e paga. No, o interventor non sabe de que vai a cosa, que é un funcionario de carreira de alto nivel. A que sabe vostede. E así, casi vamos, e seguimos así para diante. Ben, no 1514, do 29 de 11, aprobamos o inicio de expediente, memoria valorada, obra menor, as obras menores son por menos de 40.000 euros agora, sin IVA, e a coberta do patio da gardería municipal. Vostede solicitou unha sola oferta a unha sola empresa e adxudicou xa. Isto foi o 29 de novembro e o día 30 adxudicou. Entón, isto pasamos a outro decreto en donde o día 5 de 12 se está pagado. É dicir, que o 30 adxudicou con viernes, hasta o viernes, o día 3, o lunes se ten acta de replanteo, o 4 xa está a certificación de obra, e o 5 xa lle paga. E vostede, é dicir, non sei se na súa casa fai as cousas así tamén, pero, imagino, que non se fai unha obra, pois pide 2, 3 ou 4 presupostos, e despois escolli o máis convinte. Pero aquí parece ser que xa hai vostede o que é máis convinte, e claro, que despois paga así, é dicir, xa non se negocia precio ni nada, xa é o que vostede dice. Ben, no 1522, no día 30, pasa algo parecido, non? Aquí temos millora de camiño por áreas municipais, que é unha subvención de regadero, con os europeos, e vostede tamén adxudica a construcción del mantido por procedimento simplificado, pois adxudica tamén 58.862 euros, e o que fai, perdón, aquí equivoco, aquí o que quero comentar non é que o adxudique directamente, sino que aquí sí que hai digamos, unha contratación a través dun concurso. O que pasa que é moi curioso que o prazo de execución, por exemplo, que é de 90 días, e a oferta que fai este home é de 10 días. É dicir, o prazo de execución conta o 40% e a cuantía económica, o presuposto, o 60%. Pois, en teoría, o
que perdeu o proxecto son 90 días de prazo de execución. Esta empresa pues, ofrece 10 días. En 10 días, pues estaría listo. Entonces, ten a máxima puntuación, os 40 puntos do prazo de execución, e, por lo tanto, faise coa adjudicación de esa obra. Pero, é milagroso. Isto pasa despois a outro decreto, ao 1551, en donde xa a cousa é pois, máis chamativa. Porque o día 30 do 11 adxudican a obra a construcción mantino por 58.862 euros. Un prazo de execución de 10 días. O día 30, como dixen antes, que igual va a ser o mesmo que parecido a contrata anterior, o día 30 é un venres, 30 de 11 venres. Pois o lunes, o día 3, xa é o replanteo. O día 4, certificación, control de calidade. O día 4, certificación primeira da obra. E o día 5, fiscalización, integración e orden de pago. É dicir, ni siquiera 10 días. O día 30, venres, e o día 5 xa estaba para o mércoles. Xa non ten os 10 días. Ben. Presuntamente. Non sei se presuntamente é bastante extraño, non? Se era un proxecto de 90 días, non sei, ou xa se estaba facendo antes, ou un proxecto de 58.000 era, non? Non sei, pero ou xa se estaba facendo antes de ser adxudicada, ou creo que ni siquiera tenía tempo. Ou se non, igual ten que estar feito, porque se era para 90 días e se fai dos, pois a verdade é que bastante se non sei, a verdade é que, non sei, un fenómeno esta empresa ou non sei. É chamativo, por lo menos. Pero, sin embargo, no 1558, do día 5 do 12, pues hai unha certificación segunda e final dunha obra que é de outra empresa, Confianza Milletros, o camiño de Estela ao Traba, para a pista de Estela ao Traba, e aquí xa a cousa cambia, porque aquí a certificación de obra é do 5 de novembro, 5 de 11, que además se remata ahora aquí, pero o pago é do 5 de 12. Aquí xa temos un mes dámonos un mes de tempo para pagar. Quer decir, debería saber que non é legal antepoñer os pagos, sabe? Aquí pagando por orden, eso non é legal facer as cousas así. Debería saber, porque despois pasan cousas. Hai un alcalde recentemente inhabilitado que vai a recorrer, pero xa non se vai poder presentar as cancións porque xa o recurso non vai chegar a tempo, non? Está inhabilitado por 9 millas, unha cousa así pequena de unha hora de 9 millas, non? Non é do que, claro. Este descarte sería máis só. Ben, aproban vostedes no decreto 1580 do 11 do 12, aproban vostedes unha relación de factura, aproba vostede unha relación de factura de 25.724 euros, en donde volvemos un pouquinho aos tempos pasados. Hormigón a Santa Comba, Camiños Hormigón a Santa Comba, Camiños Municipais, Armán, Flueve, 5.190 euros. Aquí temos hormigón tamén, na Chopana, Hospital e Marelli, para postes de alumeado público, por 200 euros. E despois outras pequenas cousas tamén. Camiños municipais, Frisoa de Vilar, 2.672. É dicir, xa están vostedes traballando por hormigón, estamos en pre-campaña e tal. Pero vexo que están ponendo postes de alumeado público tamén. Hormigón, se están hormigonando, están ponendo postes. Entón, nos vamos reclamando, non sei cantos anos xa, un poste en este a que le quiten encima unha línea a un vecino. Unha línea que está encima está volando por encima do seu solar, da súa propiedade, e simplemente se pretende que aparten para a corrente. Unha tela encima, porque además incluso lle está perjudicando a gente. Pois ese non. E mire que lo vamos dito aquí, que esa casi non existe, como unha cousa de Estado casi. Lo vamos dito aquí,
que quizá toda a legislatura, e non. Ese en concreto que espero, non. Vamos a pensar no sofana, no hospital, onde faga falta, na parede, onde faga falta. Incluso cambiaron ustedes un ministerio, pero non, o vecino de presencia, eso. É dicir, que teñen ustedes un ollo clínico, sobre todo cando chegan as personas. Pero son ustedes así. Ben, o decreto 1605 é unha relación de facturas de 122.000 e levanta ustedes un reparo tamén, que isto van a ser as pagas extras de decembro. E levanta usted o reparo do interventor que o interventor pois informa probablemente dicindo que aí non son correctos os complementos económicos por incapacidade laboral e tampouco está de acordo cos anexos do persoal do ano 2014. É dicir, que vostede, o interventor dille que non é correcto esa factura que vostede levanta reparo e paga. Despois aquí supoño que será un erro tamén, casi seguro sería un erro, con 1614, e conceden a vostedes unha subvención, ou pagan unha subvención á Asociación de Vecinos de Freixeiro, que sería a Comisión de Resto, conceden 20.000 euros. Eso está no decreto. Claro que un erro son 500 euros, pero son 500 euros como todas las parroquias, ¿no? Pero bueno, non vai a ser que pagan la de los vecinos la cuestión. Es decir, deberían tener cuidado con los cargos, ¿sabes? Estudiar un poquito y los cargos, ¿sabes? No tienen más así a veces. Supongo que será un error que eso. No 1649 do 2012 tamén levanta a reparar as nóminas de decembro. Son 199 euros con 199 euros 370. Bueno, aquí pues outra vez o mismo. Aquí, aparte de eso, tamén hai un expediente, os que se aproba o gasto, un expediente de productividade de 350 euros. Pero tamén é por os mesmos motivos o reparo de intervención. Pois está en desacuerdo cos complementos de incapacidade temporal e os anexos de persoal do ano 2012. Bueno, 200.000 euros son as nóminas de decembro, e a parte está sobre a social. A social que supón o ano ven a supoñer pois son os 800.000 euros que non aparecen aquí nas nóminas, pero realmente o persoal está cobrando alrededor de 3.600.000 máis 800 de seguridade social, que esa vai sin aparecer, vai en gastos correntes, vai sin aparecer. É dicir, que de 6,5 millóns estamos pagando casi 4,5 millóns de salarios. Bueno, non parece mal que se pague, pero 52-53% do presuposto dedicado a personal é un pouco excesivo para o que é habitual nos concellos por todo. E todo eso estaría bien. Si esto funcionase todo como la seda, estaría de maravilla. Pero o caso é que non funciona como la seda. E seguiremos. Despois temos aquí o 1650 do 21 de xaneiro, que aproba unha relación de facturas de 30.900 euros. E bueno, aquí chama a atención, por exemplo, vehículos Costa, ese autobús, lunas de correo para la Verde, bueno, debe ser unha campaña de descubrir o país, 1.320 euros. A ver se nos pode explicar de aquí eso. A que corresponde, ten unha explicación lógica, pero aquí non lo sabemos. Inédita Ingeniería e SER, proxecto técnico de legalizar taller mantenimiento de maquinaria, 2.250 euros. Pagamos por un proxecto para legalizar, entendo que é un almacén de, o que chamamos o almacén do cacho, para legalizar. En fin, a buenas horas. Se lleva sendo hora. Pero encima, estamos
socio a un estudio de arquitectura, estamos preparando un diñeiro ao mes para facer precisamente os proxectos. Non sei por que non sou por comprar este proxecto de 2.200 euros, pero que estamos pagando entón o que pagamos mensualmente, e encima despois, pues non sei por que, pagamos unha dirección de obra, por exemplo, do baloneado, efectivamente. Da dirección do baloneado pagamos 8.200 e pico de euros a este semana. É dicir, eu non sei moi ben que clase de contrato fixeron ustedes, pero, aparte do que cobran religiosamente, 1.800 e pico, que era o contrato de nós, que claro, que agora xa non é, porque agora son 15.000, non son 8.000, son 15.000 o contrato de nós. Pois, pagamos 1.800 euros ao mes, e, aparte, pagamos estas cousas nesas situacións. Bueno, que tamén temos outra empresa que lle pagamos 6.500 euros de eficiencia energética de Galicia, un estudio de viabilidade de alumnado público exterior. Pues un compromiso tamén, temos a mesma empresa contratada, imagino que, en fin, a ver que nos pode explicar por que non esta empresa pues, non fai estos proxectos. Tampouco quero aburrir o personal con todo isto. Ben, aquí hai unha serie de contratos de obras menores, por procedimento trámite ordinario. Contrato menor, ben, aquí pues hai catro adxudicacións a dedo, por decirlo así, onde pues non se toma molestia ninguna. E aquí é onde vostede invita a unha sola empresa. Decide vostede, pues, por exemplo, decide vostede que obras de fábrica en carretera de Vilamoiro, pues concede a vostede a obriga por 16.900 euros. Esto estamos hablando de un deseo de este decreto, un decreto 1670. Esa era unha das obras. A outra obra era ampliación de abastecemento de auga en Frieiro, Traba e Serligoas. A meta ordenario, esa 21.500 euros, ademais nosotros. Outra obra, tamén, adxudicada así a dedo, porque é que xa non pide máis propostas, ni máis presupostos. É dicir, invita a esa empresa e xa está. Que non se reduce nin un centro. A siguiente, a terceira, sería vamos a ver, Pista do Rego, Pista do Outeiro, en ser 21.656 euros a construcción infantil. E a cuarta sería mellora do filme no entorno da igrexa de San Xoán de Lixoa, 12.167, tamén a construcción infantil. E, bueno, estas adjudicacións todos aceptan facelas nun prazo de 2 días, que bueno, non sei, debe ser unha pouca cousa, pero todos aceptan facelas no prazo de 2 días. Non sei que urxencia habrá para isto, pero bueno, tamén é curioso, que a baixa económica cero, é dicir, non temos ninguna ventaxa aquí, pois o diñeiro que hai é este e xa non pedimos rebaixa nin nada, se paga integralmente e punto, e listo. E isto é inicia o expediente 24 do 12, que é moito boa. O 28 avisa vostede ou convida a estas empresas. O mesmo día 28, estas 4 empresas, bueno, son 3 empresas en realidad, que Dios los inocentes,
son 3 empresas, porque unha delas leva 2 horas, como dixemos. Entón, vostede invitos o día 28. E o propio día 28 xa aceptan e ademais, en fin, acordan, están de acordo en facer, en executar as obras en 2 días. É dicir, isto non va máis. É dicir, isto sí que, en fin, estás superando, cada día estás superando. Pero bueno, xa sabemos aquí o que é, non? Aquí só que traballo o rei. O rei xa sabemos quen é. Os demais hai que os buscar, pero o rei xa sabemos quen é, o que lleva todo, non? Siguiente decreto. En 1679, o 28 de 12, mola vostede levantar reparo dunha relación de facturas de 59.200 euros. Aquí, pois non sei exactamente por qué, porque claro, nós non podemos ver todos os, se non teníamos que estar aquí todos os días para ver os informes de intervención. Pero bueno, hai unha cousa que pode ser, ao mellor pode ser este motivo, vostede me dirá ou nos dirá si ten a ver. Pero, por exemplo, Pentagrama Lei SL está percibindo 6.041 euros cada mes, non? Por ensinanza musical. É un mínimo, un decreto que correxira o último decreto que di que esta empresa non aportou a documentación cando se fixo o concurso para adxudicar 2 anos de contrato, que eran 145 millóns. Entón, por puntuación, pois acadou o concurso esta empresa, pero logo despois solicitouse información, documentación, mellor dito, e esta empresa non aportou a documentación, por tanto, quedou deserta, pasouse a segunda empresa, e a segunda empresa solicitouse esa información, esa documentación, que igual que a outra empresa. Entón, é un mínimo decreto. Tamén é verdad que os decretos aquí, vostedes non traen os decretos de fai 15 días para aquí, porque non sei por qué. Se están emitidos, por que non traen os decretos? Porque deixa unha semana e pico sin traer os decretos que están xa feitos, non sei por que non encontramos precio. Non sei que vai responder ou se hai que rectificar algo, non? Non sei que volver atrás, non sei. Pero non parece normal. Por lo tanto, non sei se hai algún decreto posterior que corrixa esa situación, pero se non é así, esta empresa non está contratada. A empresa está así pagando sin contrato. Non é así, a ver se non pode aclarar. No decreto 1681 tamén levanta o reparo de outra factura, este de 10.793, e aquí, pois, temos billetes de avión, temos Pentagrama Leis outra vez, por 6.041 euros, e tamén temos a empresa VV Xestión en Ensinanza Deportiva, 3.645 euros. Na contratación da empresa de deporte, de actividades deportivas, pasa exactamente o mesmo. VV Xestión tamén gañou un concurso que se sacou para, en fin, para as actividades deportivas. Pero, non recordaron moi ben se foi por documentación, se foi por falta de interés, pero esta empresa non chegou a formalizar este contrato. Por lo tanto, recorriuse á segunda empresa. E, pois, tampouco, non sei se hai algún decreto posterior os que temos aquí, pero tampouco está corregido esa situación. Por lo tanto, tamén se estaría pagando de maneira incorrecta a esta empresa. Entón, entendo que o levantamento dos reparos, pois será por eso. Estamos pagando indebidamente porque non formalizamos os contratos, porque non somos capaces de moitas cousas. Ben, depois temos o 1682, o 28 do 12 tamén, os santos inocentes, que foron moi traballadores, que teñen moitos secretos. Pero temos aquí, por exemplo, unha cousa, que isto é unha relación de facturas de 78.429, e aquí, pues, bueno, hai moitas cousas, son 11 páginas, e hai moitas facturas. Pero, o que me chamou a atención é que me tomei a molestia de sumar é o concurso de raza frisona que se celebrou, pois, creo que foi
Raíño Producciones, Televisión, 1149, Ideal Gallegos, 703, Transmedia, Comunicación, Prensa TV, Stands ETA, 6.000 euros, Radio Coruña 390, Federación Comunicación 9.500, bolsas de publicidad 1.300, en fin, outras pequenas facturas. Total, 21.803,60 euros. Eso é o que temos de o concurso de raza persona a vista, por menos, se non hai cousas posteriores. Despois hai outra serie de cousas que temos aquí precisamente temas de desenvolvemento, que é o relator do dinamizador do punto limpio e dos residuos, 700 euros. Volvemos a ter outra vez a recollida do lixo, 21.537, exactamente o mesmo que o mes anterior. Bueno, é unha serie de gastos que, bueno, hai outro que é chamativo, tamén temos que ter un torno, comprar un torno para a piscina coberta, a Liras SSL por 6.687. Aunque non sei moi ben como esta historia, pero un pouco caro parece. Imagino que leva consigo unha instalación ou algún tipo de mantemento de algo, non sei, pero en efectivo se parece bastante carito un solo torno. Porque non sabemos que dirán os presupostos e non chegaban a este tipo, claro. De todas maneiras, pois, bueno, parece-nos ben que vayan tomando alguna das recomendacións, os instrucciones que nos facíamos, que era o que nos teníamos previsto facer, que estábamos teniendo presupostos cando nos estábamos movendo, que era precisamente facer un control de acceso tanto a piscina como ao gimnasio como ao pabellón tamén. Que nos preveíamos comunicar, pois, o que ustedes non fixeron, comunicar o edificio de piscina como el pabellón e que o acceso fose controlado desde un solo punto. Pero bueno, vostedes pues, son máis listos e fixeron de outra maneira. Ou non fixeron, estaban no proxecto, vale, pero bueno. E seguimos. Bueno, despois aquí xa pasamos ao ano, estamos no 14 de xaneiro. Bueno, hai unha serie de apertura de procedimentos expedientes e procedimentos de adxudicación, pois unha modalidade de obras aquí que hai que vamos a ver se son ustedes capaces de levarlas a buen puerto antes de que remate a legislatura. Bueno, o último que quero comentar, máis que nada por coñecemento da xente, pois no 1673, que tamén é o 2812, apróbase o pago de as subvencións nominativas, donde, pois, os Sallas Fútbol Club se lle conceden 21.000 euros, o Balonmán Sallas Fútbol Club 9.000 euros, Deportes Amarelle 9.000 euros, o Castell, a Sociedade Deportiva Castell 6.000 euros, o AMPA do Barría 20.000 euros, a Asociación Chacra, no Príncipe de San Pedro de Itoga, creo, 5.000 euros, Subidados 2.500, a Asociación pues non sei, pasamos como Rafael, como tengo a miña letra. A Asociación de Pesca de Caza, 1.000 euros, a Defensa de 1.000 euros, e a AMPA de Inmaculada 1.000 euros tamén. Bueno, esta é unha delas, que despois hai outra que ten outras subvencións nominativas de menor cuantía. E nada, a ver se nos pode explicar algo, sabes o que tomou nota, e que ten todo listo para contestar. Moitas gracias, señor Camaño, porque realmente é un repaso de lo que se está traballando desde este concello. Tengo que de gobierno
pois sí, estamos facendo obras con contratos menores, con procesos abertos en onde se licita pois, o que lle corresponde, os períodos de ejecución que se cumplen, porque para eso están os pliegos e para eso se levan a cabo. Comentarlle que, por exemplo, que comentou usted a obra da guardería, pois esa obra fixose a través de unha subvención que tamén é do tema de mellora de camiños, por eso hai que facer os pagos dentro dos períodos, non seguindo a orden de prelación para poder justificar a subvención. No que se fai referencia a automóviles Costa que decía que explicáramos, pois efectivamente, esa excursión forma parte dunha campaña, dun programa que se acompaña de acercamento, dunha campaña de acercamento dos jóvenes de Santa Comba e contacto cos entornos naturales significativos de Galicia para que desta forma eles valoren o entorno e ao mesmo tempo se mentalicen do seu cuidado. No tema de pentagrama leis e máis das actividades deportivas, no tema de pentagrama leis, señor, bueno, usted escuite, despois, se non entende, se lle volver a repetir, pero se está atento, pode entender. Sí. Que é o que lle causa tanta gracia? O é que xa non continuamos tal? Porque eu creo que mentras que usted, a pesar de algunas realidades que iso non me rin, porque usted cando... Vamos a ver, cando estábamos na comisión informativa outro día diso, moi claro que quería revisar a vida personal e profesional, e sin embargo xa fai usted mención se eu na miña casa fago as obras así. Non lle reclamei nada cando falou, vale? Porque usted mesmo dixo outro día que íbamos a deixar as cousas, pero usted nada máis empezar a falar se di se é que usted fai as obras da súa casa e dixo moi claro outro día que non se vai meter na vida personal, digan, pero xa iso que non responde. E sin embargo, eu nese momento non lle dixe nada a usted, verdad? Vale. Pois efectivamente, desde o grupo de goberno que temos, a pesar de que usted ahora fixo, pois, efectivamente, dou mención a todas as obras e todos os traballos que se están facendo por os nosos veciños. Esa lle digo, pois efectivamente, o que decía das contratacións tanto das actividades deportivas como as de musicales, pois son contratos que todavía os procesos como unha serie das empresas adjudicatarias pois non cumplían os parámetros, eso sigue aberto todavía ese proceso de contratación, pero como este ayuntamiento non se vai a paralizar, pois siguen ahora mismo impartindo as clases correspondientes tanto deportivas como musicales as empresas que se seguían mantendo de antes para que de alguma forma os nosos veciños non lleven sin os servicios. Sabemos que non é a forma máis adecuada de facelo, pero é a única forma de conseguir que os nosos nenos, as nosas xente maior, que van as actividades tanto deportivas como musicales, non se queden sin ese servicio. Fai mención ao que se paga tanto de Cerceda como de Sogama. Levase moito tempo facendo. Ustedes, cando estuveron no seu goberno, pagaron exactamente as mismas cantidades, non sei de que ven agora hacer usted demagogia de se se paga moito, porque era o mismo que ustedes que pagaban. No respecto a... Sí, ten razón, aí hai uns errores, pois eso de si do logopeda, porque pode ser de calquera deles. E os decretos, quero dicir que os decretos, os sentido a vez que se firman, como son decretos que van numerados, non hai que esperar a sacarlos para modificarlos, non. Se realmente hai unha raza, hai que modificarlos con novo decreto, e aquí non hai ninguna outra cousa que se deixe de facer. Efectivamente, se gastou un carto, como en outras actividades de concurso da Frisona, que foi un concurso autonómico, a nivel autonómico, que recuperamos esas iniciadas en Santa Coma en anos 80, e tuvemos a posibilidade de traer pois, a nivel de Galicia para que desa forma intentar recuperar ese prestigio que tiñamos como cabeza de ira de comarca, tanto na ganadería como na agricultura. Para iso precisamente se fan todas estas actividades, igual que outras encaminhadas a mellora dos nosos veciños. O cuadro de subvencións, usted, pois, eso, as mencionou, como se sempre se levan a cabo. É simplemente repetirle que efectivamente estamos traballando por os nosos veciños, estamos facendo obras, como levamos todos estes 3 anos facendo, efectivamente gastos de hormigón, que se está vendo aí no Souro, antes e seguirá o sabendo, e simplemente para terminar, vou a facer unha referencia ao famoso poste da luz. Efectivamente, estamos poñendo moitos postes, moitos novos que fan falta, pero mire que casualidade que o poste deste vez, que xa debe ser a terceira vez que van ao pleno, xa lle dixemos que era un poste de Fenosa, e nos postes de Fenosa o Ayuntamiento non ten competencia. Sin máis, pasamos entonces ao turno de preguntas. É así. Pero os outros todos cambiaron, ese non. A mesma línea que vai do Banco Popular a esta casa, cambiaron todos excepto este. Pero o poste de Fenosa, a poste de Fenosa, nós non podemos facer nada cos postes de Fenosa. O
Ou que é unha empresa privada que para eles, para as súas propiedades, o que queran. Nos vamos a meternos nunha administración local nunha propiedade privada. Bueno, nunha propiedade dun poste, que non é un poste municipal, que é un poste de Fenosa. Pero, se me permite, posto que... Pasamos entonces horas a o turno de preguntas. Se me permite, que non entendín ben, a ver se me aclara un par de cousas, certo? E entendín ben, iso que lle podíamos aclarar, que nos podía aclarar, non? Sí ou non? A palabra de campaña se dice que estaba aclarada. Que máis querían? Vostede dixo que sí. Non, que como que está aclarada? Vostede dixo que se non entende, agarde, e despois, se quero, repite. Entón, agora quero volver a facerlle esa aclaración, ou pedirlle esa aclaración. Non entendín ben o de campaña. A campaña de xóvenes, onde foi aprobada? Quen a aprobou? Onde está aprobada ese caso? Decidieron vostede tamén, ese día. Vostede vai regalando viaxes en autobús por aquí e por lá porque non lle dá gana. Ou foi aprobado eso en algún sitio. É unha asociación, é algo que ten unha subvención nominativa ou que é? Vostede di, pide que pago. Pago. Ben. O tema de deportes, o tema de música, está dicindo logo que non son capaces de facer un contrato con condicións. Mira que temos personal, pero non son capaces de facer un contrato, queda desierto e todos seguimos pagando. Certo. Ten usted unha auditoría por aí funcionando, a ver se o ciclo concepto da auga ou algo así. Ten usted unha empresa de Madrid, con nombre inglés, con sede social en Madrid, que fai un ano, o sea, facendo unha auditoría, supostamente, vai facer unha auditoría como está a auga desde a traída hasta a explotación. Non sabemos nada desa auditoría, só sabemos que vostede lle paga, pero non sabemos nada. E mesmo, en canto a Sogama, di vostede que nós, vostede botenos a culpa a nós. Mire, nós non estamos ali. Se vostede quere ser igual que a nós nese aspecto, pois non faga nada, entón non está. A nós non nos pode dar culpa. Primeiro, porque o desaguisado que tienen vostedes montado aquí é moi malo de arreglar, e menos nos tienen siglas. É moi malo de arreglar, sabe? Pero o Sogama, pois o que teria que facer é reducido, facer algo, unha campaña, ou si, non está facendo unha proposta aquí de adherirnos a un proxecto aquí de agora de cuestión de enerxía e clima. Pois mire, será que lo recordarán os partidos porque hasta agora non se tomou ninguna en ese sentido. En canto da raza frisona, que o recuperamos, diga a verdade. Si era, non o pode facer. Entón, pois, dixeron ao colega, posti os 21.000 euros, que si era non podo facer este ano. Entón, diga a verdade así. Non lle diga tonterías, que recuperaron ustedes. E que non a podían facer así, entonces, pois, e usted pone a Santa Roma logo os 22.000 euros. 22 por menos, que se sabe, por momento. Nada más. Bueno, pues voulle contestar porque sabes que temos aí unha sarta de resentimiento por parte do seu goberno en donde realmente o único que intentan é desprestigiar o que se está facendo. Levamos 3 anos a traballar por nosos veciños despois de recoller un concello do que estuveron ustedes un ano gobernando, do que non se fixo nada, donde estaba paralizado, e donde precisamente, pois sí, o tema de Sogama era un tema que xa estaba antes de que ustedes entraran, desde que ustedes entraron, que sigue igual porque é un contrato en donde hai que pagar unhas cuantías e hai que seguir pagándoas. O tema da campaña é unha campaña municipal, porque nós non damos os cartos así para que vayan de vacacións, porque ustedes estaban acostumbrados a faceros así, e pensan que todo o mundo fai como ustedes, pero non. Desde os distintos departamentos, xa de deportes, xa de cultura, xa de xuventude, fanse campañas, chámelle como queira. Son complementos, son actividades, son campañas educativas, culturales e juveniles, en donde se fan actividades para os nosos jóvenes con un determinado nombre. Que usted diga que están dadas a dedo, onde, eu creo que as actividades para todos os nosos vecinos, dos distintos sectores, sean jóvenes, sean nenos tal, non é gastar os cartos para ir por aí. Se lle digo, igual facían ustedes así, e pensa que tamén o fan desta forma. Pois ao mellor os pliegos que pusemos ten usted razón, os pliegos que se fixeron tanto para actividades musicales como deportivas, pois ao mellor son moito complejos e non se dá resuelto eses temas, pero bueno, por lo menos sacamos os pliegos e estamos intentando sacar eses contratos para que os nosos nenos sigan tendo na escola de música, non como ustedes que non fixeron nada durante o ano que estuveron.
E o tema da frisona, pois ten usted toda a razón do mundo, claro que sí. O concurso da baixa frisona levábanse uns anos facendo Silleda. Pero este ano, precisamente, se sacou de Silleda e a partir de agora vais a levar cada ano a unha provincia distinta. Entonces, este ano, pois, había unha serie de concellos que estábamos interesados en que o concurso fora con esos concellos. Este ano tocaballe pois, a participación da provincia da Coruña, e precisamente, porque iso en Santa Coma, como se podría haber feito en Melide ou en algún outro concello dos que estarían interesados en executarlo. E non é porque fóramos do Partido Popular que nos unimos a este pacto dos alcaldes, como dije outro día na comisión, que debe de ser que cando ustedes gobernaron só lle facían o que lle mandaban os socialistas, porque usted digo outro día, é que ustedes uniron ao pacto de alcaldes porque lle mandaron os do PP. Home, sí, pois mira, ahora mismo, gracias a Dios está gobernando o Partido Popular a nivel autonómico, que xa se sabe como lle vai a nivel nacional, e temos esa suerte en donde está gobernando, pero independientemente de eso, en Bruselas, son de donde parte esta iniciativa para todos os países, independientemente del tipo de gobierno que sea, que se lle dixen antes, que se lle dixen que outro día, precisamente, cando fomos a presentación deste plan, deste pacto dos alcaldes que estaban en primeira línea non eran ningún do PP. Estábamos do PP, pero tamén había xente do Bloque, había xente dos socialistas, había xente de outros concellos en donde gobernan. Porque era un pacto dos alcaldes, e por suposto que estaría o de Ribeira, porque queira ou non, como anfitrións a que se facía do seu concello, teria que estar ali. Home, tamén só faltaría. Sin máis, contestado todo isto, pasamos ao turno de preguntas, temos un turno de palabra, non sei se queres que formularas o seu compañeiro. Vou iniciar un programa. O único que dixo, despois de facer aquí unha homilía que xa pensei que estaba na misa, é que non todos somos igual. Aí estamos de acordo, non todos somos igual. Non é igual estar gobernando que estar na oposición. O que está gobernando toca lle dar explicacións do que está facendo, non do que fixeron outros, Vostedes sempre se compara con outros, e esos outros, curiosamente, non son os que gobernaron 30 anos este concello. É dicir, que vostede estuvo gobernando antes de agora, co goberno de Landeira, e despois quedou como alcaldesa. Todo iso é cousa juzgada. Iso xa pasou. Pasaron as urnas e non lle deron unha votación. Por lo tanto, non ten término de comparación. Pasou o exame, lo evaluaron e suspendió. Pasará o exame, evaluarán e suspenderá. Sí, pode ser rico do que queira. Será así mismo como estou dicindo. E será así mismo porque a xente non é estúpida. Sabe que está facendo agora? Gastando porque sabe que se vai. Iso entende todo o mundo. Como sabe que se vai, están facendo as últimas cousas. Non é de recibo que diga que temos contratos e que diga non, é que ustedes non nos solucionaron nun ano. E nos deixámoslo 3 anos. Non só eso, é un lo deixamos. Como pasou cos outros contratos, cando esta persona vai ao juzgado, será o mismo cos outros contratos que tiñan ustedes así de 30 anos. A que esperan? Con 3 anos non se fijo unha empresa. Contrato laboral indefinido. Outros 2 anos máis. Despois, o que ven atrás, eso é que o despediron, Non o despediron. É que ustedes fan así, e o levan facendo toda a vida. Teñen un estudio contratado de arquitectura e encargan os proxectos a un estudio supuestamente vinculado ao plan do asfalto. Que calquera que busquen en Google ou en Internet o plan do asfalto. Ese estudio é o que lle fixo ese proxecto. Non o sabe. Xa hai mafias da adjudicación dese proxecto xa antes de empezar. Porque se está vinculado co plan do asfalto, presuntamente vinculado co plan do asfalto, ese estudio, a través da figura dos seus directivos, vostede me dirán, e depois pagan un estudio. Aquí pagamos un estudio. O estudio xa fai proxectos como se ve aí, en nombre de terceiros estudios ou como sean, porque se pagan outros proxectos. Temos alguén contratado para facer iso e depois pagamos outros proxectos por aí a xente. Pero iso non o digo eu, Vaya, vostedes repasan aí nos decretos e só digo o interventor. Só dixo o interventor. Pero como usted levanta o reparo, adjudica as obras todas a ver, certifica as obras todas sin terminar,
porque a menos que teña propiedades traumatúficas non é posible facer a obra dun día para outro pola noite. Iso digo eu que é imposible. Que foron ali que a luz das velas. E na sacar a luz levan 2 semanas. Imagínense que a obra de 50.000 euros que están facendo aquí e fan un día para outro. Iso é imposible e impensable. Cada plazo de ejecución eran 90 días. Non é que cante. É que hai corrupción a palabras. E a xente o sabe. E a xente cheira de un medo, que teme de perder. E van a perder. Fala dos servicios sociales constantemente. E sabe como están adjudicando as plazas? Por criterios políticos, Pregunten a mí. Pregunten a mí. Vale, pregunten. Cando salgamos de aquí, levantamos, marchamos e acabou o cuento. Non me vai a decir, porque usted sabe perfectamente que ten asignadas plazas de axuda a domicilio por criterios políticos e hai outra xente que está na garda, na lista de garda. Vale? E cousas peores que se aí me teño que calar. Porque, si, eso é ser hipócrita, sabes? É ser hipócrita, porque o único que lles preocupa a vostedes é que eu non me entere. Eu sei, de moitas cousas seinas. Outra cousa é que eu as poda decir aquí públicamente. Entre outras cousas, porque teria que caeros a cara de vergonza de cousas graves que están pasando no Concello. Graves, moi graves. Sí, no, pero... No, sí, xa estou seguindo. E creo que fixo un esforzo pola contención. Un esforzo pola contención. O que hai que ser hipócrita é vir aquí e dicir esas cousas. Mira, si está a vista de todos, hombre. Non acaba de decir o meu compañero que lle deran unha subvención de 21.000 euros aos Añas. Quen é o presidente dos Añas? Quen é? O marido da concejala. Xa estuvo a concejala cando se votou iso? Pois non se estuvo. Parece que iso é razonable. Dice que cousas personales non é personal, é público. Como que maleducado? Antes de ser presidente, os señores Si non antes de ser presidente, a subvención foi despois. E se non vaya aí, que eu comprobei as datas, comprobei as datas, e sei o que falo. Vale, a subvención foi a posteriori de ser presidente. Si, non manda nada, o que manda é que é unha corrupción generalizada. Entende como manda? E sobre todo, xa yo digo, vostede pasou unhas eleccións e perdidas, e pasará outras eleccións e volverás a perder. E acuérdase do que lle digo eu vos aquí. E pode porse como se ponga, e pode decir o que queira, e pode ir prometendo a xente o que queira ou amenazándola. Que xa terminaron esos mundos. A xente espabilou. Moitas gracias. O robo é que non sigan mentindo a xente. Parece que boa condición. Que non sigan facendo explicacións de que si os outros facían ou non facían. Vostede é o goberno e corresponde explicarnos a todos o que vostedes fan, non o que facíamos nós, Toja ou quen sea. E podo decir ben claro, nós fixemos unha cousa, ganar unhas eleccións, cousa que vostede non fixo. Entende? Pois vou contestar ese ruego. Nós estamos facendo as cousas perfectamente. Que é o que lle fastidia a usted por ese critica? Porque despois de estar un ano paralizado o ayuntamiento, levanse 3 anos facendo cousas. E usted non deixa máis que de criticar e intentar viñerlle a todos. Estou falando eu. Entonces, usted o único que intenta é poñer na zancadilla porque lle fastidia que se estean facendo as cousas ben. Fala de corrupción, usted sabe que é corrupción porque só pode falar de corrupción o que realmente ejerce. E o que non ejerce a corrupción non ten problema de falar desa corrupción, nin de amedrentar a nada, nin de falar sempre de dúbidas. O que pasa é que, sobre todo, a xente que está imputada, é a que acusa aos outros nada máis. Imputada de que? Pasamos as preguntas. Imputada de que? Estará seguro que é imputada. ¿Imputada de qué? Diga. ¿De qué? Pregunta, señor Camaño, ou usted? Quen vai formular as preguntas? O único que lle vou a decir, sí, vai a facer a súa compañía máis eu. No, pero usted non ten turno de palabra, non se ten o señor Camaño. Preguntas non hai portavoces ou non nos sabe. Sí. Ahora mismo, usted non ten o señor Camaño. Usted si quere esa palabra despois. Teño turno, señor Camaño. Por favor, señor Camaño, usamos os turnos como queremos. No, de eso nada. Aquí a que lle digo prendo son eu moito que lle pese, porque son alcaldesa, e
E son eu a que dou turnos de palabra, para eso son a alcaldesa, para eso presido o pleno, e para eso me queda outro pleno ordinario para presidir os que haxa extraordinarios tamén os presidirei, e hasta el 26 de maio sigo sendo a alcaldesa moi a pesar do que usted le cueste con el tiempo que levo de alcaldesa, e seguirei presidindo hasta ese día os plenos. Así que dirijo eu o pleno e dous turnos de palabra. Ese turno de palabra ahora mismo o tiña o señor Caamaño. Por favor, señor Caamaño, formule as preguntas. Sí, gracias. Bueno, mira, as preguntas podem facer calquera concelleiro. Ustedes se pueden asignar o turno de palabra, pero calquer concelleiro ten derecho a facer preguntas. Non necesariamente o traballo. Pero cando eu lle dea o turno de palabra, mentras non, vale? Que era o que me refería eu, vale? Que tamén outras veces participou a señora Patricia Val ou en sea, pero cando dou o turno de palabra, vale? En principio, dime usted, entonces es o turno de palabra, si o que quero utilizar, vale? Sí, usted sí, pero... A mi muller ahora mismo aquí sobraba, vale? Pues disculpe, non era en sentido figurativo, era unha maneira de falar, de novo. Non era como ánimo ningún, non era tan subjetivo, non era. Mire, temos que preguntar. Voy a refrescar que ten pendente de contestarnos. El ano pasado dixo que nos iba a contestar no siguiente vez, entón voy a refrescar por si... No, pero me fago favor, as preguntas de outro día as teño que contestar, apuntadas para contestar, non se preocupe. Claro. Hai que ser caballeros, o sea, isto está pendiente de contestar. Usted dígame as novas, porque as outras... A modo telegráfico voy a refrescar o que teníamos pendente de contestar. Eso se puede contestar, non se preocupe. Dígame as novas, e logo se contesta. Ben, pues mire, vou a primeira pregunta, mire. Son suaves, vimos en plan, non queremos molestar a los. Mire, a primeira, o día 5 de decembro, comuniquei a vostede que estaba rehabilitando un edificio que se chamaba Martínez Casimiro, en concreto, e que se estaban desfacendo de todos os, maquinaria, todos os anseos que tiñan ali dentro, o sector, butacas, cartéis, en fin, o que houve ali dentro de valor histórico, en fin. Entón, hai cousas que ten un valor histórico que teñen, pero sobre todo ten un valor, pois, non sei, emocional ou sentimental das persoas, sobre todo os que pegamos canas, pois temos as nosas referencias, e os que nos pegan, pois ten a seus pais e os seus ovos, non? Pero, bueno, pois era algo que é unha pena que, por que me dixeron, despois de parte dos butacas eran bastante bonitas, activas, en fin, tiñan o seu valor. O proxector, o parecer, que está ali, que é moi difícil de sacar, pero había outras cousas, como cartéis e así, pois, bueno, que era moi fácil poder recuperarlos para, tense, levarlos como museo ou, bueno, non sei, facer algo, en fin, poderlos expoñer, é ser algo que ensinar, algo que ver, e conservar ao mesmo tempo tamén as cousas de valor, non sei, histórico, cultural, ou sentimental. Que nos pode decir, pode recuperar algo, fixo algunha xestión, porque se vendeuse e os novos propietarios decidiron reformarlo. Entón, a pregunta é se pode recuperar algún material deste tipo, fixo unha xestión ou que problemas hai para non poder facer. A segunda pregunta sería que vostede, do 18 de outubro ao día 22, estuve de viaxe en Sicilia, Italia, para asistir aos actos de hermanamento con Gallodor, nos que participa este Concello dentro do programa europeo Europa para os cidadáns. E houve un gasto de 1.100 euros en billetes de avión. Aquí esta cuestión, pues bueno, yo non é relevante, pero non tivemos noticia ninguna desta cuestión. Si o Concello, non sei se mandou, non sei como se indalero, pero bueno, non sei se o mandamento fixo vostede ou fixo o Concello. Se fixo o Concello, estas cousas son entregues ao pleno, e cando menos dar información aos grupos que estamos aquí. Entón, eu non sei se isto foi unha viaxe institucional ou foi unha viaxe de outro tipo.
Se é unha alianza institucional, nos deberíamos ter conocimiento. Cando menos conocimiento. E se nos mandamos un alguén, tamén deberíamos ter conocimiento, entendo eu. Somos parte da corporación, a non ser que se manda vostede sola. Porque se un concello de Santa Comba, entón xa somos todos. Nós non tivemos conocimiento de ningún texto, nin da súa ausencia se queda, pero bueno, como os outros decretos venen 2 meses despois, pues claro, enteramos tanto nos enteramos, non? Pero bueno, a pregunta neste caso, que é a segunda pregunta, é quen asistiu a ese mandamento a Sicilia, ao municipio de Valladolid, que ten usted moita querenda, señor Langueira, creo que estivo tamén a Sicilia. Estaba na comuna de Caprio ou algo parecido, sí, Caprio non, pero a comuna, sí, comuna que van a ese municipio. Pois tamén estivo tamén en Sicilia, tamén. Non sei a que ven esta querencia por Sicilia. Será cosa nosa ou o que pasa? Cosa nosa. Cosa nosa, non sei que ven esa querencia por Sicilia, pero bueno, explíquenos a ver. Son 3 preguntas. Quen asistiu? Se era unha alianza institucional, e quen paga esa cuestión. Eso veño no decreto nese 070. Ben, a terceira sería máis ben para a señora Esteves Pasandín. Mire, o servicio de atención temperada, e xa é molesto ter de falar desto outra vez, pero bueno, a mí me gusta hacer memoria, me gusta acabar as cousas e as empresas, que o servicio de atención temperada, de atención a menos de 0 a 6 anos, entre Santa Comba e Mazaricos, firmos aquí un convenio, tocamos para repetir, hasta creo que íbamos a facer un pleno especial para repetir ese convenio, todo que estaba mal feito. Vemos unha serie de acordos aquí, de vai e viene, aquí e a troca. Total, que deberíamos haber empezado, creo, si non recordo mal, deberíamos haber empezado ese servicio en xuño do ano pasado. E creo que empezou, non sei se foi en outubro ou en novembro. Non sei se foi outubro ou novembro, pero bueno. E total, que tiveron un mes e pico de servicio. Que é unha subvención que acabou aminorando, porque claro, o plazo que se iba a celebrar ou a ter ese servicio, pois se reducindo, por lo tanto, a subvención tamén se reducimos. De tal maneira que a subvención acabou en 2.678 euros, dos que o 70% é para Santa Comba e o 80% é para Mazaricos, que é outra parte. Entón, claro, unha subvención de 2.678, tivemos unha serie de decreto vai, decreto ven, cosas extractivo pleno, convenio, propio de bordo, que estaba mal feito. E logo, despois, agora, ao ver os decretos, pois vemos que se pagan os gastos dos tribunais de selección. Os tribunais que deciden a quen poñemos houve que contratar un terapeuta ocupacional, un fisioterapeuta e un logopeda. Entón, houve que constituir un tribunal de selección para que escolla a persona máis adecuada, pero non só eso, senón además tamén pediron vostedes tamén a colaboración de un profesional entendido na materia para que os asesorase. Non foi só o suficiente do tribunal, senón además precisaron un asesor. De tal maneira que para os 2.700 euros gastaron ustedes no proceso de selección do terapeuta ocupacional 581,27 euros. Para o fisioterapeuta gastaron exactamente a mesma cantidad, 581,27 euros. E para o logopeda gastaron 538,49 euros. Total, 1.700 euros. É dicir, seleccionar o personal para, que non sei canto tempo impartían ese servicio, pero eso non sería un mes e medio, así. Seleccionar ese personal costou o mismo que o dinero que lle corresponde a Santa Comba de Subvención. Que é tanto como decir que tivemos que vender o coche para comprar a gasolina. Ten así o mismo. Entón, claro, aquí unha vez máis vese unha vez máis a incompetencia
de vostede en concreto, neste caso de vostede, culpable, sí, claro, vostede é que firmou aí todas as... Defíneme vostede como incompetente. Sí, correcto, neste caso sí, neste caso sí. Entón, a ver se nos pode explicar como vai ser isto. Canto lle costou, a pregunta é, canto lle costou este servizo ao Concello? Porque a subvención non paga máis que os tribunais de selección, os traballadores non terían que pagar, non? Os traballadores terían que cobrar. Porque o dinheiro da subvención xa o levan os tribunais. Os empleados do Concello, que son outros empleados do Concello, que serían os sobresueldos. Normalmente non retiran da nómina cando van ao tribunal, non retiran da nómina o que perciben do tribunal. Entón, a ver se nos pode decir canto lle costou ao Concello este servizo. E canto tempo durou. Isto tamén ven no decreto 1677, se quere comprobar que isto é. Ben, eso era a terceira pregunta, señores presidentes. A cuarta pregunta sería que vostede, señora alcaldesa, a principios de decembro, saiu na prensa, a noticia, pois, que vostede visitou o conxunto etnográfico da illa acompañada da directora de turismo de Galicia, a señora Navajas, a máis dos concelleiros de urbanismo e de servicios tamén estaban aquí. Entón, foron ustedes a ver as obras de restauración daqueles moinhos e o entorno que tal. O entorno é un surero. Entón, efectivamente, restauramos aquí un par de moinhos no Río Vimos, o paso por a illa, e logo despois, claro, eu no último pleno dixenme que aquilo se fixera moi rápido, que había unha contratación que había 3 empresas que eran do mesmo código postal, que eran na zona de Miazo, de Carnés, exacto, vou dicir, a festa dos Callos, que era o banco dos Callos. Había 3 empresas que eran do mesmo código postal, e unha desas empresas tiña os mesmos apellidos que a redactora do proceso. Bueno, entón, xa a contratación é así, pero o caso é que creo que foi en 2 días, non sei se o día 19 adxudicaron e o día 20 se estaba pagando. Entón, claro, eu recordo que no último pleno falamos dese asunto tamén. Entón, claro, fixose tan rápido, e tamén lle dixen que eu non me había enterado, como fui tan rápido, non me había enterado que iba a ir a vela. Entón, efectivamente, foi unha vela. E foi o día 25 de decembro, o día de Nadal, porque despois de comer, pois, fomos por aquí. Había máis xente. Pero, cando chego ali, a verdade é que querei asombrado, non, querei, non sei, eu penso unha posible. E pero unha posible isto. É dicir, chego ali, o que se ve é que ali entrou un excavador, coa pala por diante, arramplou con todo o ruido por diante, e barreu un raspimpas aquí para allá, tirou con todo. Entón, como encontro? Encontro, despois, uns árboles cortados que deben de ser como uns árboles centenarios, 61 por ali, que sabrá un día que a mí, pero polo diámetro que ten aqueles árboles, pois debían de ser centenarios ou algo así. Entón, todos cortados, facendo un taburete para sentarnos, ou para merendar, non sei. Bueno, un taburete, eso o digo, non seguro, nin eso pensaba, cortamos. Pero non só eso. Aquilo está cheo de plásticos, de botellas de plástico, unha roda no río, un frigorífico no río, e xusto ali unha cámara que leva auga para o frigorífico, rota. A frigorífico é o frigorífico. O frigorífico é o frigorífico, pero eso non é suficiente, Teñen unha escombrera xusto enfrente. E van ustedes ali coas cámaras, coas fotos, e presuman de rehabilitar este consulto etnográfico. E presumen de rehabilitarlo e levan ali a directora de turismo de Galicia, ou como se non sei, creo que é directora de turismo de Galicia. Levan ali a directora para que vexan a que creo que directora. Pero é directora de turismo. Nada.
Entón, claro, eu non sei se non nos cae a cara de vergonza a vostede. O importante é a foto. É que o importante é a foto, pero é que además eu bastante creo que é un delito medioambiental. Para mí eso é terrorismo contra a natureza. É un, non sei, é que, ademais é que, o sea, unha xa é de vergonza para ir ali. Para ir ali e levar a directora de turismo a asignar eso, xa é de vergonza. Cheo de plástico, de que postes non tienen os plásticos, sabe? Era que cando fuguedo xa había pasado casi un mes. Supoñamos... Barna de deportes, eu tengo unha pista en zona de patrimonios. Supoñamos que vostedes nos enteraran de que había plásticos, sabían que habíamos comunidade e había de todo. Se vostedes foron ao principio, que dicir, eu fui o día 25, pois tiveron 3 semanas para limpar ou non. Pero non, ainda estábamos ali, que non tiveron tempo de sacar. Vostedes non viron os plásticos, todas as botellas que hai por ali, toda aquela porquería non ali. Ainda estábamos ali. E non só eso, muller. Digo, vayan, vamos a ir a ver como está a casa da escola, que no seu día, non sei cando, ya diseñe que ali habían quedado restos, cristales que podían cortar así, que había perfiles de aluminio ali tirados. E digo, vamos a ver a casa da escola, a ver. Pois tampouco, siguen ali os cristales, tienen ali fotos se os queren ver. E mire, aquel monitor que temos ali non sei para qué. Pero sería moi práctico que podéramos nos mandar non sei, unha foto, mandala ali, pois a que temos que utilizar. Mandala ali, podemos nos poñer, pois para que todo o mundo vexo que hai para ver. Cando hai que presumir, cando hai que non presumir. Pero non, está ali colgado, non sei para. Pero en fin, que é unha vergonha. Pero é unha vergonha. Pero é que eu non sei, se vostedes, non sei a que están aquí, a verdade. Non sei a que están aquí. É que hai tanta inoperancia que non hai ninguén que poda pedir un teléfono e dicir, oi, ide buscar ali a que. O se fai falta, collemos o coche, vamos a protección civil, movemos ali, vamos a levantar estes cristales, vamos a quitar isto de aquí. Ou é que está a xente aquí? A cobrar e a tomar os horas. Os problemas son de outros. Por Dios, por Dios. Eso é unha posición. Sí, claro, non, xa estaban ali cando nos estábamos, e tira a hora tamén, claro. Estábamos escondidos, agora están a vista. É vergoñento. É impresentable. É impresentable. Pero bueno, esto xa ali, o tipo de goberno que temos. Mire, vou acabando xa lle vexo cada dado que ten. Mire. Un inciso. Non lle aguante que me diga que teño cara de acorrimento porque teño a cara que me dá, vale? Se estou mirando para usted, malo. Se non estou mirando para usted, malo. Vamos a ver. Díxese de tonterías que faga as preguntas. E lle díxese de insultar que o que encanta a usted. Sí, continúo, por favor. Sí, gracias. Mire, a lista dos decretos que comentamos anteriormente, sobre todo os de contratación, pois observase, xa faz tempo, penso observando un trato preferente a esta empresa, Construcción de Mantido, que non teño gusto de conocer esta persona, non teño gusto de conocer, pero sí que veño observando, porque levo os decretos e teño que verlos, e teño que comentar, non? E cando as cousas están mal feitas, pois hai que decirlo, non? Entón, resulta que vostedes están dando, como eso parece, por lo menos, tanto en contratos a dedo como en pagos, vostedes teñen toda a agilidade, ningún verga para as monedas a final de mes. Vostedes, a esta empresa en concreto, que xa digo, non teño nada contra esta empresa porque non coñezo nin este estado. Pero, vostedes adjudican un montón de horas a dedo. Bueno, a dedo. As que se adjudican así, directamente. E os pagos son inmediatos. E as obras fanse, casi se paga antes de acabar a obra. Eu non entendo por que ese trato preferente a esta empresa. Non o entendo. Seguramente vostedes sí. Pero aquí de repente
unha empresa que non estaba pasa a facer a maior parte dos contratos, salvo aqueles onde xa non se pode meter, porque son contratos maiores, e aí se é máis difícil. Pero todo que sea minorencias e non tan minucias vai para mí. Gostaríamos saber vale o motivo. Entón a pregunta, neste caso, é a que obedece este trato preferente e de primas. Máximo, se temos en conta que esta empresa foi a que fixo aquela obra do POS 2015 de Porto Carreiro, Freixeiro e Arnó, aí, fixo aquela obra, fixo unha obra de asfaltado, en donde faltan 500 metros de asfalto, que ninguén lle preocupan, a ustedes tampouco, pero se cada hora en preocupar dentro do pouco. Igual que tiene noticias. Igual que tiene noticias dentro do pouco. É dicir, falta 500 metros de asfaltado, ninguén lle preocupa. Bueno, pues son os que lle preocupan. Bueno, que como premio a todo isto, que logo despois a outra parte non tiña que levar asfaltado, a outra parte houve chegar dentro de un mes ou así, ao acabar as obras, estuveron xa, pois a zona de Castelpombo e de Porto Carreiro, estuveron por así, sabe? Entón, como fixo tamén todo ese traballo, todos vostedes deronlle unha obra montoto, deron outros nos picotos, e todas esas gestións por aquí. Trato perfecto. Home, eu non sei, a ver se nos pode explicar que razón hai para isto, que razón hai para pagarlle, porque as facturas non se poden pagar para concreto. As facturas hai que pagarlas por orden de entrada. Non, a ver, para o xestivo, espera, non, que soy legal. Que soy legal. Pero bueno, xa digo, non sei cal é o motivo, non sei se vostede nos pode dar algún tipo de explicación, pero esperemos que isto non teña nada que ver co seu parentesco, co antigo alcalde que había aquí. Porque parece que aquí hai xente que o que lle gusta o Concello é coste de momento desconectar, quitar os tentáculos de ali. Porque hai xente que, non sei, hai xente pois, que fai como as sanguijuelas, ou como as garrapatas, que agarran a presa e non a solta. Por favor, non fagan comparacións. Entón, non, quero pensar que non terá nada que ver con eso. Pero a verdade é que é moi chamativo. A verdade é que é moi chamativo. Pero, en fin, é unha maneira de que están, como están gobernando ustedes aquí. Esas son as súas formas. A incompetencia, a desvergoña ambiental, e sabe Deus que máis hai por aquí. Sabe Deus. E xa para rematar, vou a decir, a última, que este sería a sexta cuestión, que máis ben é un probo como unha pregunta. Pero, en fin, máis que nada é pedirle que se poñan con unhas pilas, que teñan moito personal ao seu cargo, que o poñan a funcionar como debido, e ustedes tamén, que se apliquen o que se tenta aplicar, que tenta facer, porque, se non se están perjudicando ustedes solos, están perjudicando o Concello de Santiago. E hai moitas provas disso. Ustedes acaban recientemente, o sea, a súa mala gestión por non saber sostener, aparte deses contratos todos irregulares que están tendo ustedes, que non son capaces nin de renovar, nin de facer outra cousa, non? Como o da música, como o das actividades deportivas, como o da auga, como o da decoradora, ninguna. Pero aparte deso, están ustedes, perderon recientemente a Traldella de Biomasa para o centro de saúde, por 60 millóns. Anteriormente habían perdido do Montrus. Sí, perderon a subvención nominativa a subvención do polígono. Bien, e non só eso. 70.000 euros para o polígono. Sí, no, e non só eso, que ademais, Eso non mes só, neste último e mes. ademais, por exemplo, teñen sin facer obras do post-2015. Estamos en xaneiro de 2019. Pois teñen vostedes obras sin facer do plan de obras do 2015, que son precisamente as obras de que se aprobou a bandeira no ano 2014, e aquel proxecto.
a Rúa Emigrante, a Rúa Suárez Vence, creo que Berogán, creo que é Xosé Ferrer. Non sei se é un máis, non sei se é Ponte de Berogán. Bueno, pois esas rúas ten que asfaltarlas. Pois están pendentes do post-2015. E isto non é incompetencia, ustedes me dirán. E ben, tampouco, ou casi nunca fan caso das nosas sugerencias. Nós dixemos aquí, por exemplo, que fixeran algo con Matadoiro da Pereira, que está caendo, que se está refacendo. E vostede, efectivamente, hai balsas ali, balsas con augas peligrosas. Aquilo é unha despeita ali, se entra calquera ali, e calquera día pasa unha desgracia. Entón, nin se convocou a unha comunidade, nin teñen vostedes previsto nada, nin o van a facer, nin se van a molestar, nin se van a ocupar tampouco, bueno, que agora sabe Dios, agora non teñen algo, pero ali cobraron casi 1 millón de euros do seguro, e ninguén sabe onde está. Entón, a vostedes tampouco les preocupa eso. Total, que tampouco les interesa moito as nosas sugerencias, ni o que nos podamos aportar, e eu creo que farían ben en ter, bueno, outra cousa, a Casa da Cultura, xa prácticamente estaba feito, porque non están dando o tema da reforma interior. Si, ora díganos que fixeron vostedes unha modificación no proxecto, pois non fixeran. Non fixeran. A cuestión é que vostedes non son nin siquiera capaces de gastar os cartos que xa están comprometidos. E depois non só eso, despois somos nunha xestión impresionante, viñeron vostedes aquí, que había un remanente negativo de 400.000 euros e agora tenen vostedes en 800.000. Pois é unha mentira cochina. Vostedes aproban aquí os presupostos. Entón, en primeiro lugar, contemplan 200.000 euros que son para a estrada de San Salvador, que non se pode dedicar para outra cosa. Pero vostedes teñen aquí porque suman 200.000, suman agora. Ben, despois suman vostedes 300.000 de recaudación de ingresos pola auga, polo servicio de auga. Que non o ten, ni non están gestionando, ni nada. Pero aproban vostedes os presupostos en agosto, dicindo que o servicio da auga lles vai a supoñer 300 millóns de ingresos. Oye, 300.000 euros en todo o ano. Se aproba os presupostos en agosto, xa só serán 4 meses, será a parte proporcional, será unha terceira parte. Non, pero non. Ustedes din que van a ter 300.000 euros de ingresos. Bien. Pero despois tuve unha sorte de que a regularización do catastro pois supúselle como 400.000 euros de ingresos adicionales polas contribucións dos 4 anos de atrás tamén. Entón, claro, atribúyense vostedes un mérito de 400.000 euros cando non teñen nada a ver porque son impostos polo Estado e polo catastro. O que é a regularización. Despois a recaudación sí que é por concello. Pero non se atribuyen ese mérito porque é un mérito do goberno central. Hacienda, que decide regularizar o catastro nos concellos. Esto todo é un fenómeno que agora está tocando outros, que se cumplían a outros casos tamén e outros colegas. Entón non se atribuyen o que non ten. Pero non só eso. É que además tampouco contemplan que teñen que pagar 250.000 euros de cuota, que faltan 2 cuotas sin pagar a Xunta por o recinto final, pero tampouco se contempla nos presupostos. Non? Tampouco contempla vostede a deuda que lle supón ao Concello, porque en realidad o que se fixo foi, a deuda foi transferirle á Diputación. Quitamos os bancos e transferimos á Diputación. Que pasa? Que como hai 2 anos de carencia en donde non se empeza a devolver, non temos deuda. Este ano non temos deuda. Cando temos a pagar, xa temos. Entón, todo isto suman vostedes no seu haber, como se estiveran todo eso. Entón, digo, pois temos 800 millóns. Pois non, tenemos vostedes unha ruína, que é o pouco que hai, é obrigado por lei. É obrigado por as leyes do goberno central, que
debería endeudarse máis do 2% en cada ejercicio. E polo beneficio que lle supuso as arcas do Concello, que non os vecinos, que nos supuso pois, que dos anos. Claro, sí, aquel chega a regularización catastral, pois, cando yo saber o Concello, que os vecinos non nos van a arreglar, ellos, pois, cambian os aplausos. E así, entón, eso é o que teñen ustedes, teñen unha xestión ruinosa e en obras fatal, non han feito, non son capaces de gastar, perdan subvencións, e non sei. Por tanto, o personal, vostedes, nin saben organizar, nin saben gestionar, nin son... Eu diría que vostedes non son aptos para este uso. Eu creo que aquí un concelleiro, cando se presenta unhas eleccións a un partido, ten que vir aquí a aportar algo a Santa Roma. A aportar algo a Santa Roma. Era algo que aportar. Pero se só vimos aquí a sestear e a parasitar e a levarlo para casa ou a solucionar o noso problema, pois en toda Santa Roma vai como non vai cometer a todo o mundo como saco, pero o resultado global da vosa legislatura vai ser ese. E o resultado vai ser ese. Nada máis. Sí, non quería darme turno porque xa como forma arbitrariamente. Eu só lle digo unha cousa, lamentablemente para vostede non só está en meroteca. Eu publiquei o balance que fixen da miña legislatura. Esas obras que vostede di que fai de cultura na nosa xestión. É dicir, usted só vai a poder presumir cando termine esta legislatura, sabe de que? De aprobar un campo de fútbol de arma artificial con un préstamo. Punto, pelota. Nin o centro de cultura, nin a piscina, nin as obras que se deixaron no pabellón son súas. Ninguna das obras que casi que citan ustedes son de súa impugnancia. Só las ejecutou. A súa obra estrella vai ser ese campo de fútbol con un préstamo. E para iso pedimos 400.000 euros. Porque, para un lado público, o cambiar a lei, pedimos unha subvención que pedimos nós, cambiamos 1.500 puntos de luz, e agora resulta que digo ustedes que pidieron ustedes a subvención. Oiga, que están aí, que se publicou. Publiquei, estábamos aquí todos cando se aprobou o proxecto. É dicir, puderon volver a pedir outra subvención de outros 500.000 para completar a 1.500 que quedaban, e non o fixeron. E non o fixeron. Non están nin espabilados para iso, porque se nós fixemos ao estudio global, porque se fixo o proxecto, e despois que he dicho que fixeron, e digo aquí ben claramente, encargarlle a un de confianza cos datos que se fixeron no estudio, cos datos de campo de máis de 3 meses de traballo, encargarlle para pagar un estudio a outra empresa, cando ese estudio xa estaba feito. Nin siquiera veo aquí. Colleu os datos e presentou un proxecto novo para justificar ese pago. Son dese tipo de pagos que se fan aquí, así, por duplicado e triplicado. Porque eses pagos son os que repara o interventor. Son dos que di, pero se temos un estudio de ingeniería xa contratado para facer isto, como é posible que cos pagos que sigamos pagando externamente iso? Iso é o que lles fastidia. Calquer persona pode coller, ir á página dos socialistas e mirar o que está posto ali, as subvencións todas e todo o que fixemos nós durante a nosa época, e só tuvemos 9 meses. Se ustedes seguiran progresando como progresaba o pueblo daquela época, non só iso, é que levan 30 anos e o único que poden decir de Santa Coma sabe o que é? Que seguimos facendo o mesmo que fixemos hai 30 anos, uns cuantos bacheos. Outros ayuntamentos están en outros proxectos. En proxectos importantes, e que cambian a vida das persoas. Pero Santa Coma hoxe pasou de 10.000 a 9.000. E Santa Coma está baixando en población. E non será culpa nosa, porque en 9 meses non se estropea o rumbo de Santa Coma. E despois, cando fan referencia que quedou ou non quedou mal, fan referencia ao seu goberno, que vostedes leva 5 anos e leva dicindo que leva 2 días, estou lle dicindo que non diga mentiras. É un ruego. Non
Non diga Anda mentiras. perdido, entonces. No, perdida anda vostede. Cando di esas cousas, perdida anda vostede. Moi ben, E moitas sobre todo gracias. sabe o que lle digo, váyase confesar, Gracias. porque iso non é de cristiano. Vale, moitas gracias. Señora Negreiras, alguna pregunta? Bueno, agradezolle a intervención aos dous porque realmente notase que estamos en época electoral donde realmente preocupanse máis de desprestigiar o moito que se traballa nesta legislatura para intentar, non, pois parece que son ustedes porque, e ademais, ahora mismo estou intervindo, así que lle ruego que me respete a miña intervención ahora para contestar a todas as preguntas, sarta de mentiras e sarta de ganas de nada máis de darse, é que vamos a ver, non fan ninguna oposición porque o único que fan é sin cargar algo protestar, por lo menos aportaran algo. Vou empezar contestando as preguntas do outro día. A primeira pregunta, digo que o proxecto de Salsa Gómez está se relatando. A segunda pregunta, que era respecto ao tema de David Gontán, digo que aí todavía non hai unha sentencia firme. Non hai unha sentencia firme. En terceiro punto, non hai unha sentencia firme. En terceiro punto, o tema do funcionario, estou contestando eu, vale? Estou contestando eu, vale? Estou no turno contestando eu. Se quere falar, xa terás un turno, vale? Pero ahora mismo estou contestando eu. Respecto que me preguntaba de os horarios dos funcionarios, eu son a jefa de personal e se teño que vocer algo respecto a xente que está traballando comigo, xa tomarei eu a medida que considero que para iso son eu a jefa de personal. O terceiro tema do viaxe de a evidencia do traballador, creo que quedou máis que aclarado no outro día precisamente. A pregunta de se non se quedou a subvención a autocross, que por iso non se fixo, se algún ano non tiveron subvención a autocross e se realmente se levou a cabo a actividade, o que pasa que foi unha decisión do grupo que ten aquí en Santa Comba que decidiron non facelo. A carretera de Santiago, que se estamos do lado dos veciños se estamos do lado do PP ou do lado dos veciños de Santa Comba, eu creo que a carretera de Santiago era unha promesa do PP que se trouxo e, por suposto, esa carretera se fai para a favor dos veciños, non para a favor do PP, porque o PP a carretera de Santiago non lle afecta nada senón os veciños propios de Santa Comba. Respecto ás pistas de ser as pistas de Mendoza, pois efectivamente están ejecutando. Respecto para o mestre de quinto de primaria, todavía estamos pendientes da reunión da conselleira. No cruce de Santa Catarina saben ustedes que se están facendo actuacións dos eólicos, todavía está sin resolver. O feito de que me dice usted que o que está mal contratada, bueno, que está mal presentada, home, pois eu non sei, na época de Ucha xa estaba aí esa xente con contratos que estaban dicindo que se que hai que facer o PE, dicía o señor Camaño porque está mal contratada a xente. Pero usted non fixo unha rectificación. Que eu sepa, na época do señor Ucha a xente estaba traballando con o mismo tipo de contratos, entón daquela non estaba mal contratada, estaba a xente mal contratada. Entonces, ahora mismo xa pasamos as preguntas de hoxe en donde me fala por fin de Casimiro. Efectivamente, estou contestando eu. Estou contestando eu. Estou contestando as súas preguntas anteriores. Respecto ao cine de Casimiro, pues, efectivamente, tense recollido algún materiales tales como son cartéis, tintas, algunhas películas proyectables. Efectivamente, o proyector quedou ali dentro do edificio, unha porque por a luminosidade que yo solicitamos, dixeron que era imposible sacarlo, que se gastaba máis de sacar o proyector dali de que levar o proyector por algún lado. Efectivamente, fixos un hermanamiento de 1822 en donde, por parte representando o ayuntamiento, fui eu como alcalde, entonces, cartéis, tintas e películas. Usted como alcalde pode comprometer ao Concello? Claro que sí, para iso son as súas representantes. Sí, non me diga. E o señor Landeira non fui a Sevilla. Opina a corporación deso. En cuanto ao centro de atención a temperarse, eu vai a contestar a miña compañeira. O entorno da illa, creo que foi unha boa inversión e onde se recuperou parte dese entorno que está todavía por recuperar, efectivamente, pois sí, hai un vertedeiro, pero non a vía do río, hai un vertedeiro que está ali nun alto que non se percibía desde abaixo porque está bastante, bueno, está un pouco apartado. Sí, é un vertedeiro que por desgracia temos unha serie de vertedeiros incontrolados en todo o Concello, exige ali porque está a 100 metros da actuación e non ten nada que ver. Pois mire, por onde que usted non quere que faga referencia ao seu goberno, pero non ten que facelo, porque efectivamente aquel verdadeiro se estaba cansado de ustedes. Hombre, pero que quere, que diga a verdad ou quere que diga mentiras? Porque para decir, mire, vamos a ver, eu creo que están acostumbrados a tomarnos o pelo, vale? Pero eu, mientras que ustedes formularon as preguntas, apuntenas. Estou contestando. O que pasa
bastan nas respuestas, porque son as verdades que se están facendo entre concellos. Non, Entón, estou dicindo que na illa fixemos unha actuación en onde se recuperou, que non sería nin o río Camaleza que había, recuperouse o traxecto do río, recuperouse incluso a limpieza de todo un montón de troncos. O que fixemos, que dixemos que a madeira que daba ali a disposición dos vecinos para que quixeran recolleran, efectivamente, foi un proxecto en donde se presentaron as empresas correspondientes e din usted que un expediente que está mal feito. Non, expedientes mal feitos xa saben ustedes cando se fixeron, que os fixeron ustedes. Estos son expedientes completos, con decretos de adjudicación, e se o señor Camaño fala de terrorismo contra a natureza, que veña Dios e que vexa o que é terrorismo contra a natureza e o que non. Respecto ás contratacións dunha empresa que se chama Mantido, bueno, pois é unha empresa que sí, efectivamente, se adjudicou por un proceso aberto simplificado, unha actuación que sí que houve que pagala para poder cumplir os prazos de subvención, pero non por outra medida se pagou antes debido do que lle correspondía. Como en outras obras en las que se pudo adjudicar esta empresa, pudo cadrar de que esta fui debido a subvención, pero nas outras pagóselle como calquera outra empresa. Quero lle recordar que nas empresas que se adjudicaron, que eran da legislatura anterior na que formaba parte dese goberno, ustedes sacaron as mesas de contratación, nesas mismas mesas de contratación, pois eu creo que 3 ou 4 obras se adjudicaron ao señor Porciano Nieto en aquel de Topós 2015, e non houve problema ningún. Non sei porque se este señor se adjudicou ahora unha ou 2 obras máis, hai algún problema. Quero lle facer referencia, señor Camaño, que lle gusta moito a demagogia, sabes, os diso, e sabemos que estamos en época de elección, pero quero recordarlle que as aceras de Xosé Ferrer e todo eso si é un post de 2015 do gobierno, onde está formando parte dese gobierno, do gobierno anterior, pero efectivamente esas aceras xa están ejecutadas e o plan de bacheo que está... Sí, estou eu faltado, pero o faltado non forma parte do post 2015, é un complementario dun post posterior. O que pasa é que sí, outra mentira como outra calquera, infórmase e xa medirá o próximo freno, porque usted o único que quere dicir aí mentiras, como falar dun remanente que non existe. Oye, o remanente existe, e o remanente non ten nada que ver con un presupuesto, porque precisamente no presupuesto... Vamos a ver, señor Ucha, faltaría máis. Estou contestando eu, o remanente é... Non é economista, pero as contas sen as facer, porque é unha empresa fai moitos anos. O remanente é o resultado do plan das contas da liquidación do ano. É o resultado da liquidación. Non é incluído dentro dun presupuesto. O presupuesto vai unha serie de partidas, e mire por onde, que sí, por señor Camaño, estou contestando, resulta que o remanente, que o ano pasado, que sí, non é remanente, os atrasos e a regularización catastral que o ano pasado, en febreiro, veu por parte da Diputación, esa non estaba incluída ni se incluído no presupuesto de 2018, porque son cantidades que salen debido a unha liquidación, pero non están incluídos en presupuesto. Josoran con distintos conceptos para engañar a xente, en donde realmente da boa xestión deste gobierno estaremos sobre da boa xestión deste gobierno temos un remanente positivo, e eso de decir que aquí os concejales veñen a sestear e parasitar, eso é o que facían ustedes no seu gobierno, e claro, sempre falan por a súa boca o que pensan de ustedes. Simplemente, unha vez que están contestadas estas preguntas, se remata a sesión de pleno ahora mismo, e falta, bueno, si non se remata porque teñen que perdonar que se remata, se vai a rematar a sesión, porque nos falta por contestar, claro, eu faço que me dá a gana, porque tamén rectifico se me equivoco, e ahora mismo vai a contestar a consellera a pregunta tercera, señor Ucha, dicen que iba a rematar, pero todavía non levantar a sesión, porque me olvidara de que todavía estaba sin contestar a terceira pregunta de atención temperada, porque, como é un recurso que estamos aproveitando para os nosos veciños, a usted só lle fastidia que nos fagamos cosas positivas por os nosos veciños, e o único que quere é desprestigiadas. Entón, voulle a dar partido, ustedes fan unha oposición, pero por lo menos fora constructiva, pero non destructiva, porque ustedes o que non queren que nosos veciños teñan recursos. Por eso lle vai a contestar a nosa conselleira desta pregunta, pero vamos a ver, señor Lucha, estou falando alto precisamente para que usted se cale, porque o único que estou facendo tempo para que ela poda participar sin que usted a interrumpa, porque o único que veñen aquí é a soltar mentiras, chamarlle nombres aos outras personas e ainda por encima reírse da xente. No, eso chamamos
chamounos fai un seu compañeiro. Para así todos a ser É mentiroso, de paso. entonces, é mentiroso. Non, este é mentiroso contra as realidades. Mentiroso. Se acabaron os turnos xa fai un rato. É o turno da señora conselleira de Asuntos Sociales. Conselleira de Asuntos Sociales. Conselleira de Asuntos Sociales. Vamos a ver, a pregunta parece moi Conselleira de interesante. Asuntos Sociales. Será maleducado. Vostede sí que é mal. Será maleducado que non pode nadie intervenir. Non pode nadie intervenir se usted me diga que usted o que quere que non se conteste. Non, faltou o que falta. Bueno, Me interesa que se contesten as súas preguntas porque son verdades e de duoio. Pero vete ustedes. o que decía antes, parece unha pregunta interesante, verdad? Non sei se son... Vostede chamou incompetente e teño que decir que sí, contratamos dixémosle a un profesional entendido na materia que viñera para asesorar, para poñer a consta a facer os tribunais de selección. Pois sí, é o que se fai, o que se debe facer. Están dicindo aquí, levo todo o pleno escoitando que facemos todo moi mal, que é alegar o cuidado que nos van a denunciar ou o buf. Pois resulta que cousas que se deben de facer e que os procesos son como son, que tampouco están ben feitos según eles, porque eu soy incompetente. Bueno, pois o Tribunal a Seleccionar Personal ten que levar unha responsabilidade de medida. Pois sí, dice que canto tempo durou. Vostede é concelleiro do PSOE. Pregúntame canto tempo durou. Vostede mira por os intereses da xente daqui. Canto tempo durou? Falamos do pasado. Pois non se enterra moito, porque sigue vixente. Está durando, sigue, o servizo sigue se atendendo a xente. Vale. Tamén, vostede dixo, isto sabe, viñamos de varios temas, mas o dixo él. Vamos a ver, señor Camaño, primeira chamada de atención, por favor. Deixe que se explique a señora concelleira, porque eu creo que estamos... Pero vamos a ver, será posible que non pode a xente falar, ou tanto lle molesta que se diga a verdad? Tanto lle molesta que se diga a verdad? Pode preguntar unha cousa? No. Pois entonces fale das paredes, porque mire, vamos a ter un turno para aclarar as Por cousas. favor, cállese que está falando, señor. Estalle hablando a concelleira a pregunta. Ou é que non lle interesa que se... A usted non lle interesa que se lle conteste? Pois por favor, non interrumpa. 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 O pleno levo eu. As palabras que teño que decir, digoas como quero. E basta que haxa unha persona impertinente como usted, que hai que contestarlle a cada persona como esa persona, impertinente. Por favor, continúe, señora concelleira. Non se pode contestar como non. Por favor, señora impertinente. Por favor, continúe. Entonces, sí que foi certo que veu a varios plenos, en varios plenos estivemos falando da unidade de atención temperá, é certo que vostedes non estaban de acordo con eso, porque ademais tamén, dunha maneira velada, vostedes dous aquí falaron de uns temas que eu tiña uns intereses particulares. A día de hoxe sigo sin saber que intereses teñen particulares nesa unidade, pero bueno, vostedes contan a súa película, vostedes saberán. Confésense, non? Decía antes... Non, pregúnteme a mí. Señor Lucha, primeira chamada onde? Señor Lucha, primeira chamada onde? Señor Lucha, primeira chamada onde? En canto a cando empezado, pois mire, veo un pleno, houve que modificar uns datos que os traballadores que fixeron o convenio, pois usaron unhas erratas, todas as que corrixir, eso é un fallo humano. Bueno, pois cambiaron esas datas, houve que volver a traer o pleno e, lóxicamente, non se empezou no mes de xulio, como vostede dice, e que ademais, que o sabe, creo que empezou en noviembre. Pois sí, aquela unidade que eles non vían viables porque en Santa Coma non hai nenos, non hai necesidade de nenos, pois resulta que é unha unidade que a día de hoxe este señor concelleiro do Partido Socialista non sabe que existe, que funciona, porque pregunta canto tempo durou. Xa digo, sigue en funcionamento, e con máis nenos ainda. Entonces, o custe
usted, ahora mismo non teño datos daqui, é dicir, o que vamos nunha subvención. Foi o que lle dixen antes. Señor Camaño, E igual que a pregunta está formulada, gracias. os Señor demais Camaño, gracias. concellos, e igual que a nós, os demais concellos. Pode dicir que con moitos concellos limítrofes que pediron isto non foron capaces de conseguir. O Concello de Santa Comba teno e vamos a seguir E non sabemos traballando. o que costa. E vamos a E seguir nos traballando. hombre, e preguntamos se non sabemos o que costa e marchamos. Traio, Porque a pregunta Señor, era... ¿Por qué me A interrumpe? pregunta era... ¿Por qué? Cálese, falo eu. Estou a decir, señor José Antonio, que non teño aquí os datos. Si queres, señor. Señor Camaño. Señor José Antonio, estou a decir que non teño aquí... No, señor. No, Si o non, como lle dixo unha vez, teño que ganar. Como lle dixo unha Non va vez, con el es... nombre y... José Antonio, non me interrumpa. Como xa dixen, non teño os datos aquí reais, entonces non quero decir unha cifra ou ninguna cifra. Volvo a decir, non teño problema en traer datos para outro día, sin problema de ninguna clase, de verdad. Pero insisto, vostede, que a mí me tilda de incompetente, ten vostede menos competencia que a mí, cando sendo concelleiro deste concello, non sabe que hai un servicio funcionando. Ademais, un servicio que vostede critica, porque di que non vale, sí, señor, to criticou, dixo que non era necesario. Sí, señor. Hombre, e levo moitos pelos escutando eso. Señor Camaño. Non sabe que funciona. Pregunta por cousas que non sabe nin que existen. E yo soy incompetente. Pois mire, se non son incompetente, non sei o que é vostede. Vostede nos vai contar mentiras. Eu non contei ninguna mentira. Non, eu non contei ninguna mentira. Dixe que pedíamos unha subvención. E que tiña... No. Dixe, home, non, a mí vostede non me convén. Vai a la biblioteca. Mira, dixe, tiramos unha subvención. Home, non, mire, Miguel. Esto é como de intereses particulares. Señor Camaño, señor Camaño, señor Camaño, segunda chamada a orden, a terceira expulso, vale? Porque vamos a ver, xa sabemos que lle fastidia que se expliquen as cousas porque comodamente se está ejecutando todo para ver os nosos vecinos. É fastidia de que traballemos, pero respeten, respeten. Terceira chamada a orden, expulsado. Onde está? Fora. Vale, Tengo gusto. expulsado. Bueno, porque la mayoría son las que se ha ido a Tengo gusto. Usted se buscó, no, el gusto lo tiene usted de conseguirlo. Ustedes no saben decir. No, hombre, lo que le faltaba a usted decir. Venga a decir usted aquí que se ha impuñado a nivel con que está interpelando. Bien, por favor, retírese sin facer ningún outro comentario, porque va a vir aquí a falar, a facer demagogia política, a criticar a xente, e o único objetivo que teñen é mentir. E na por encima faltarlle respeto a xente. E na por encima traemos aquí o beneficio dos nosos veciños e usted facendo demagogia como funciona en donde afecta a unha población moi importante de Santa Comba de 0 a 6 anos con necesidades especiales e que usted se mofe de esto non lo permitimos. Por favor, desaloje la sala que non temos por que aguantar ninguna justificación insoportable de xente indecente como poden ser ustedes. Hombre, claro. Vale. Vamos a seguir ca explicación da pregunta para que por lo menos a xente que está escoitando en directo esta intervención, tanto aquí na sesión plenaria como a través da audio que van a recuperar despois, sepan que realmente o servicio de detención temperá empezouse nunha fecha, como di a nosa concelleira, mantense, é un servicio moi importante para os nosos nenos, en donde os pais non pagan un solo euro por ese servicio. É gracias a unha subvención que se fixo nun convenio con política social, subvención, que para iso non pagan eles, é un beneficio. O que pasa é que está visto que neste pueblo non se poden facer as cousas, porque lle fan daño, e nós estamos aquí non para que nos aplaudan, estamos aquí para traballar pola xente. Ora que eso sí, cando a xente quere criticar, quere falar mal da nosa xente, aí non nos temos que entender, que é o noso traballo que estamos facendo ahora mismo. Este grupo de traballo integrado por Pepero, por Terra Galega, estamos a traballar por nosos veciños, non para facer demagogia e agora mismo decir que está no marfil. Podemos equivocar, claro que sí, pero non como intentar. Aquí vamos a traballar por Santa Comba.
Señora conselleira, ten algo máis que preguntar? No, solo decir que na actualidade, porque pues eso, o señor Camaño decía que non había, ou bueno, vou entender a pregunta que non había, que a xente que sepa que na actualidade o Servicio de Unidade de Recupera sigue existindo, sigue se traballando, temos terapeuta ocupacional, logopeda, educadora funcional, e que van a través derivados a través do servicio de pediatría. Calquer dúbida, calquer cousa, que por favor vayan cos servicios sociais ou ven co seu pediatra e que se informe. Nada máis. Non é mentira que siga o servicio e non é mentira que é totalmente gratuita para a población. Dado que este pleno, señora Meijeras, pois a verdad que temos intervenciones este interminable nesta parte de dúdas. Simplemente os robos. Evidentemente, decir que é unha parece que é unha parte do aspecto tanto de Miguel de ti. Eu creo que os chamar indecentes ou insultarse en público un pleno non me parece. A verdade é que é difícil manter a calma. É indudable a lo que está facendo o Millar, podemos chamar de Millar, temprano. Estaba antes con concreto con o Miguel de Mazaricos. Non sei se vai a seguir ou vai a seguir. No, o Ayuntamiento de Mazaricos decidiu non manter formando parte do Día de Educación Temprana, Parece que é o pero acabase de adherir ao Ayuntamiento da Baña. De feito, sabía xente interesada que había visto... Bueno, a mí parece que para ir como usuarios ou como país de usuarios desta unidade, é verdade que está facendo unha labor importante, moi importante de cara a recuperar a funcionalidade. Os apoios existen por unha sencilla razón, os apoios existen porque hai nenos que teñen unhas necesidades e que en algúns casos esas necesidades van a ir acompañándoas durante toda a vida, pero en outros casos, certo é que son como unhas muletas, é dicir, que se dan un pouco de empuxe hasta que cae máis esa forza para poder continuar. Entón, pareceme moi baixo. É verdade, eu non teño competencia para poñerme en un tribunal e dicir que traballadores valen para eso. Eu non teño competencia para eso. Se por eso son incompetente, pois terei que decir que é certo que son. Porque eu entendo que eu non me insultei, eu sencillamente entendí incompetencia por non ter capacidade de... Eu para mí eso non foi un insulto, pero bueno, se sente insultado por eso, as miñas maneiras de falar foron porque eu non teño capacidade para poñerme no tribunal e decidir quen vale e quen non vale. Pero unha persona experta é que o faga. E esa xente cobra polo seu traballo, e que a xente ten a costumbre e o deber de cobrar polo seu traballo. E ese polo que son esas cousas non as deben de pagar. De todas formas, eu creo que estamos acostumbrados a oír por aí a diversos foros, internet, redes sociales, públicos, magazines. Todo vale. Eu creo que a compostura de educación respecto a ser máis é moi importante. É non utilizar certos descalificativos que se están utilizando. Tamén creo que ir en contra dos intereses generales do noso país, sobre todo cando necesitan un apoio. É un reforzo, tanto a nivel logopeda como a nivel terapeuta ocupacional. Supoño que usted tamén sí sabe de eso. Me parece que sí. De logopeda para poder encauzar, se é posible, mellor a vida destes pequenos que sí necesitan ese tipo de axudas. Por tanto, obviemos os descalificativos, obviemos as guerras internas, porque, volvo a decir, política non todo vai. Sobre todo que vale, e que hai persona que decir as cousiñas claras para dar os servicios de calidad aos nosos vecinos. Por tanto, nada máis que decir ao concreto. Moitas gracias. Aclaro da última pregunta, que era que estaba pendiente, que antes casi me despisto de que tenía que ser contestada. Pois damos por finalizada esta sesión plenaria de hoxe, por tanto, levantamos a sesión.